alcalde. Bueno, ben, dende BNG presentamos unha batería de alegacións aos orzamentos. Xa no debate do pleno dos orzamentos expuxemos que neles non víamos ningún proxecto transformador para o Carballiño, que non se vían pois políticas que apostaran claramente polo noso crecemento e pola inversión e a reactivación da nosa vila nun momento como que estamos a vivir e nun momento no que tantas persoas pois están padecendo as duras consecuencias da pandemia, non? Entón, esta batería de alegacións ven, bueno, pois para aportar en positivo todas aquelas cousas dentro das nosas posibilidades, porque non se nos deu ata unha vez presentados os orzamentos a posibilidade de colaborar. Xa dixemos que eran uns orzamentos nada participativos, ata o de agora eran pouco, pero ahora eran nada. Entón, demandábamos un aumento na subvención ao CCA, que é unha asociación que traballa polo comercio do Carballiño. Demostrou durante estes anos que non só fai polos seus asociados, sino polo comercio en xeral, e pedíamos que se aumentara a cuantía ata os 32.520 €. Outra das alegacións sería aumentar a partida de actuacións para o fomento do emprego ata os 12.000 €, parecíanos pouco 6.000, porque consideramos que precisamos estímulos que melloren pois a empregabilidade e a contratación na nosa vila. Tamén nos parece que se debe aumentar a partida de emerxencia social ata os 30.000 €. Pensamos que a situación pola que estamos pasando, pois debemos bueno, facer un escudo para todas aquelas persoas que teñen que facer fronte a necesidades urxentes, inaplazables e imprevisibles que están vivindo nestos momentos e que podemos vivir calquera de nós, non? Consideramos que se debería recuperar a partida que houve no seu momento de atención á terceira idade, unha partida cun importe tampouco demasiado elevado, ata 8.500 €, pois para intentar na medida do posible paliar aquelas consecuencias que están sufrindo os nosos maiores por esta pandemia, non? Todos sabemos que estuveron pechados na casa, todos sabemos que moitos deles sufren consecuencias irreversibles, e entón, bueno, penso que deberíamos esforzarnos un pouco máis para ofrecerlle mellor calidade de vida. E, por último, bueno, creemos que deberíamos crear unha partida para os autónomos e as PEMES para axudar na medida do posible pois esa situación que estamos vivindo, xa tanto da pandemia como da inflación, e se se lle podía, bueno, pois botar unha mau. Entón, de onde diminuímos? Pois diminuímos de onde vai a ser. De festas, festexos, traballos, estudos técnicos, alugar e materiales son cousas que consideramos que non son prioritarias. Entón, bueno, estas serían as alegacións feitas, vimos na proposta que están todas elas desestimadas e gustaríanos saber os motivos, non os técnicos, sino os políticos. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Gracias, Sofía. Ben, pois hoxe pechase un círculo, un novo círculo, non? Son probablemente os derradeiros orzamentos deste mandato, da súa maioría absoluta. Home, pode ser, ainda teñen oportunidade de sacar os do 23, pero vendo que estamos aprobando estes a 7 de xullo, parece complicado, pero bueno, esa posibilidade existe. Pero é moi probable que sexan os últimos. E, bueno, pois as palabras que os definen son soberbia, prepotencia, non? É un novo pau a eses conceptos que tanto utilizamos e tampouco practicamos como participación, como consenso. Podemos decir que, eso dixemos na aprobación inicial, é a primeira vez en 20 anos ou máis que non se reúne o Consello de Participación Cidadá, alcalde. Un alcalde socialista, un alcalde do povo, en teoría, un alcalde e dalle totalmente as costas ás asociacións veciñais, pero é que nin siquiera agora no período de alegacións se sentou a escoitar por se algún quería facer alguna proposta.
Dende logo non se sentou nin medio minuto con ninguén da oposición para consensuar, é dicir, nós estamos aquí porque supostamente tamén representamos algo, nós supostamente tamén temos un certo coñecemento do pobo, tamén se nos achega xente para pedirnos cousas, para darnos queixas, para decirnos o que creen que está ben e o que está mal. Non lle custaba nada ter unha reunión, unha desas xuntas de voceiros que temos, e escoitar as nosas propostas antes de... Pero é que incluso agora chega e facemos unha batería de alegacións pensando en que algunhas poden ser optimizar os orzamentos, non é cambiarlos totalmente nin corrixilos, pero sí modificar cousas, e denéganse todas e rexeitanse todas de plano. Eu casi coido que sen miralas demasiado, casi coido que sin prestarlles demasiada atención. Eu teño aquí unha frase, alcalde, que decía vostede en maio de 2019, que me chamou a atención, porque claro, ven moi ao caso, non moi ad hoc. Decía vostede textualmente, eu entendo a política como un exercicio para todos os cidadáns, non entendo a política como un acto excluinte. Por eso fun capaz de sacar orzamentos todos os anos estando en minoría, porque son un home de consenso. Isto decía vostede antes de ter unha maioría absoluta. Hoxe por hoxe está demostrando que é todo o contrario disto. Non consensuou unha sola palabra con ninguén. Non consensuou unha sola cifra. E agora, como digo, rexeita, sin prácticamente prestarles atención nin darnos a oportunidade de explicálas pormenorizadamente as nosas alegacións. Non me valen as cuestións técnicas, alcalde, porque todos os anos temos o mesmo debate. Luís di que non deberíamos alegar porque somos concelleiros, hai disparidade de opinións incluso a nivel judicial e de jurisprudencia deste tema, o propio interventor o di no seu informe, e o interventor di que, ao non ser cuestións tasadas das que a lei obriga a aceptar, non hai por que aceptalas, pero iso non implica que obrigue a rexeitalas. E vostedes amparanse neso para rexeitalas. Miren, nos facemos alegacións que nos parecen coherentes para incorporar, por exemplo, partidas para un plan de emprego local do que se adoece, que non hai nunha situación na que estamos vendo que cada vez é máis importante a formación e a capacitación. Pedimos que se incorpore diñeiro a partida da obra da Rúa Ourense. É unha promesa súa, é un compromiso imprescindible. Pedíamos que se puxeran cartos que non había no orzamento inicial para a páxina de venda online do CCA. Ao final, eso, que é outra cousa sorprendentísima e que demostra a súa maneira pouco consensuadora de facer as cousas, modifican no medio do período de alegacións o orzamento, incorporan o remanente hasta deixalo prácticamente a cero, entón, sí, se meten algo para o CCA, inda menos mal. Pedimos que se lle dé algo, pero de verdade aos colectivos veciñais, porque co formato actual ningún ano son capaces prácticamente de obter nada. Pedimos un plan de recuperación para o rural. Pedimos algo de riñeiro para o rancho das depuradoras, porque estamos pagando multas. E pedimos un plan municipal de conciliación. Para nós isto é clave, por exemplo. É dicir, nos recursos do Concello vai o mínimo indispensable. Nos orzamentos para estas partidas de conciliación vai o mínimo indispensable. E se non fomos capaces de entender que temos un problema ca conciliación no Concello do Carballiño, despois de que a Xunta estivera a punto de pechar un aula dun colexio do Carballiño, non dun concello de 1.500 habitantes, non falamos de Vilar de Bos, non falamos de Punxín, con todos os respetos, falamos do Carballiño. Se non entendemos que temos un problema coa conciliación e que hai que cambiar radicalmente o punto de vista aí, e aí hai que invertir, entón é que non entendemos nada. Nos propuñamos quitarlle algo a festas. Non nos estorban as festas, pero non poden ser o eixe dunhos orzamentos. Propuñamos quitarlle algo a publicidade nos medios de comunicación. Xa están vostedes vendidos de sobra, xa está publicitado todo. Xa sabemos todos, é dicir, non fai falta gastar 70.000 euros en publicidade. Lembro cando criticábamos a Argimiro Marnotes porque gastaba 20 e pico ou 30. Despois hai elementos que non entendemos, alcalde, que nos deberían explicar por que distorsiona o orzamento. É dicir, por que se mantenen os 400.000 euros para a compra dun solar dun centro de saúde se vostedes xa dixo que non se van usar porque non se vai comprar, porque se vai usar o salón da estación de autobuses. Non fai falta ter eses 400.000, distorsionan o orzamento. Por que se inclúe unha partida que o propio interventor recoñeceu, aunque despois, por este xogo das bolsas que todos coñecemos e da vinculación das partidas, por que se mantén no capítulo 1 unha partida para asesor xurídico do CIM cando este xa está, perdón, non no capítulo 1, cando agora ten que estar no capítulo 1? É dicir, estaba no capítulo de contratacións externas e agora, por sentencia, está no capítulo 1. Non ten sentido que exista esa partida. Esa é unha das nosas alegacións, pero xa non é que sexa de sentido común, é que legalmente ten que ser así. Unha pregunta, a ver se non a resposta. Por que aparece unha partida, non teño aquí importe, non lembro ahora, serán 20.000 euros, igual non digo ben a cifra, para adquirir un vehículo para o punto limpo móvil? É dicir, se nos imos ir da deputación, a idea é privatizar o que se vai mercar un vehículo para despois darlle a unha empresa,
ou eso é un vía do convenio que a deputación e vámoslo mercar para despois deixar de prestar o servizo que a deputación, cal é o motivo e cal é o camiño desa inversión nun vehículo que está moi ben, que de feito foi unha proposta de espazo común, entre outras cousas, que era un vehículo de punto limpo móvil, pero queremos saber por que vai facer o gasto agora ao Concello se a intención do alcalde manifesta é privatizar. Un perfecto resumo do que é esta etapa. Os orzamentos vanse a aprobar tarde, o 7 de xullo, recoñecendo vostedes que son electoralistas, os mesmos de sempre, e ainda así tendo maioría absoluta. Son un dos máis altos que eu lembro, ímonos casi a 11 millóns de euros, casi incorporacións do remanente, corríxame se me equivoco, pero ímonos arriba de 14 millóns de euros, algo que aquí no Concello do Carballeño non creo que se vira nunca. Non creo que se vira nunca. E claro, un día, ostras, pero se temos o orzamento máis alto da historia, onde está? Home, eu, a día de hoxe, vostedes nos darán o seu relatorio de gasto, que se axuda no fogar, que se bodía a familia, claro, que eso son obrigas legais, só faltaría que lle tiveramos que dar as gracias por atender ao servizo de axuda no fogar. Só faltaría, é unha obriga legal que teñen vostedes e todos os concellos. Pero deses, eu calculo que unhos 7 millóns dos que dispoñen libremente, que non están obrigados nin para o capítulo 1, nin para axuda no fogar, nin para gastos fixos, nos percibimos festas e asfalto. Vostedes nos dirán que hai moitas máis cousas, pero basicamente festas e asfalto. E iso é un problema, porque perdemos poboación, é unha obviedade, a poboación envellece. Que é a resposta do goberno? Festas. Que nos pechan unha aula? Bueno, pois unha festa. Que nos multan polas depuradoras? Bueno, pois vamos facer a festa das depuradoras. Bueno, que a xente se queixa que o pobo está cheo de maleza? Bueno, pois unha cuba de asfalto ali naquel tal, e así xa vamos. Creemos que as festas e o asfalto están moi ben, pero non poden ser o único, non poden ser o eixe. Miren, desde que vostede alcalde Fumega van 90 e tantos millóns, non teño a cifra exacta, pero van 90 e tantos millóns en 8 anos, contando este orzamento, supoñendo que sexa o último. A día de hoxe non se fixo nada no parque municipal, non se abriu a fábrica de papel, non se ampliou o parque empresarial, non temos nada concreto sobre o centro de saúde, non temos unha soa nova infraestructura infantil ou deportiva, ainda, non temos casa da xuventude, non se avanzou nada con pena cobertoira, non se mellorou nada con respecto ao termalismo e ao balneario, non se comenzou a obra da Rúa Ourense, non se arranxaron as depuradoras, non se ampliou o túnel de Rapariz, non se fixo nada coa Praza de Abastos, non se arranxou e sigue habendo inundacións donde había inundacións, non se deixou de perder servizos, aí temos o exemplo do transporte público do que despois falaremos, hai menos trens que nunca, Correos pecha os sábados cando antes abría, non sei, non foron capaces de retirar un poste en Curros Enríquez. Eu creo que un dos mellores exemplos do que está a pasar é a Rúa Aquilino Sánchez, volve a fundir, é dicir, despois de gastar ali cartos en moreas e obras e outras obras e arranxos e non sei que en asfalto, a rúa sigue fundindo. Entón, eu creo que sería desexable pararse a pensar e decidir se este é o mellor camiño, se este é o que leva o Carballiño hacia un futuro concreto, e se isto vai servir para algo. Ou só é pan para hoxe e fame para mañá, pois como vostedes recoñeceu, con un afán máis ou menos electoralista, porque senón, alcalde, tristemente, vostede outro día decía que era o rei de non sei que, máis ben, de verdad que a sensación é daquel emperador romano, Nerón, que en canto ardía todo tocaba arpa e deña música, e iso non é o que precisa o Carballiño a día de hoxe. O Carballiño de hoxe precisa moito máis, precisa un proxecto que aquí nestes orzamentos non se ve. Moitas gracias. Gracias, Adolfo. Sí, bueno, nos, en primeiro lugar, este ano non chegamos a presentar ninguna alegación ao orzamento, non presentamos ninguna alegación ao orzamento, simplemente porque entendemos que non é o principal este ano o orzamento, sino a incorporación do remanente. E aí é onde se ve precisamente as políticas que quere seguir este grupo de goberno, non? Cales son estas políticas? Pois, bueno, témolo todos claro. A política que se pretende seguir é simplemente isto, asfaltados. Se vemos a orde do día do pleno de hoxe e vemos o orzamento, podemos lle preguntar donde están nos orzamentos os cartos necesarios para que a Praza de Abasto recupere o vigor que tuvo sempre, non? Donde están os cartos para mellorar a 541, que tamén se vai falar aquí hoxe do pleno, se é que se pretende facer algo coa 541 desde o punto de vista municipal, polo menos para conseguir que, ahora vese co tema das piscinas, que a xente nova non teña que cruzar unha carretera xeral para chegar a unha instalación municipal. Donde están os cartos para facer o concurso de ideas do parque? Para levar a cabo o que se acorde nese concurso de ideas que se prometeu en reiteradas ocasións e que non se saca nunca adiante. Donde están os cartos, que tamén se comprometeu un acordo do pleno,
para facer un plan de mellora da accesibilidade para persoas con discapacidade, para a eliminación de barreiras arquitectónicas. Tampouco vexo nada de eso. ¿Dónde están os cartos para a Casa da Xuventude? ¿Dónde están os cartos para o auditorio? ¿Dónde están os cartos para a adquisición de vehículos con emisións cero? ¿Dónde está o futuro do Carballiño? Optaste por unha cousa concreta que os asfaltados. E para iso gastastevos todo o aforro xerado polo Concello do Carballiño nos últimos 10 anos. E falo dos últimos 10 anos porque falo primeiro que se xera aforro para cubrir a débeda e a continuación chimpastelo en 2 anos. Falámoslo outro día, non sei que vai pasar de aí en adiante. Esperamos que non haxa outra pandemia, que non haxa nada por o estilo e que haxa que tirar de remanente, porque entonces non habería ningún peso. Pero demostraste o que querías para o Carballiño. E o que querías para o Carballiño é iso. Asfaltado é non pensar en nada máis alá, non pensar en ningún proxecto que poida cambiar o futuro do Carballiño de alguna maneira. E iso é moi triste, porque para iso, para asfaltados, xa falamos no pleno anterior que falamos da incorporación esta do remanente. Para faltados, eso debería ir no presupuesto ordinario. Eso non é un gasto extraordinario que haxe que gastar o remanente. A lei de estabilidade orzamentaria precisamente trataba de evitar este tipo de políticas. En canto a levantaron, por un motivo completamente diferente, que era a pandemia, tardaste 2 anos en gastar todo o que había. E se houbera 7, gastaría de 7. Se houbera 10, gastaría de 10. Porque non tenes tampouco máis proxectos. Falaba antes o portavoz do Espacio Común, a fábrica de papel, cantos anos levamos coa fábrica de papel, que se adquiriu no ano 2004, no 2005, estamos no 2022, de 17 anos sin un solo visitante. Cantos cartos se levan gastados aí? Fixestes unha vez a conta? Claro, estas son as políticas que non se deben seguir, que non se deben seguir, non? Hai que ter moi ben organizado o gasto corriente, saber cales son as necesidades anuales do Carballiño, saber canto hai que emplear. Outro exemplo é este de Aquilino Sánchez, non? Continuos derrubos, sin exixencia de responsabilidade ao concesionario, ao quen fixo a obra, cais unha vez, non se exixe, a segunda tampouco, a terceira tampouco, contratas outra empresa. Eu creo que algún día teredes que poñer unha solución definitiva a este tipo de cuestións. Xa digo, nós non presentamos alegacións porque queremos que un orzamento presentado no mes de xullo, que probablemente entre en vigor, cando? En agosto, para 4 meses. Non ten moito sentido ni siquiera facer alegacións cando a vosa política faise non a través do orzamento, como sería o correcto, sino a través de incorporación do remanente. Non sei como vai ser o, falaban, o último orzamento. Bueno, pues, o orzamento do ano 2023, faga o que non faga, non vai poder incorporar orzamento ningún, remanente ningún, porque non o vai haber. Simplemente o que se xera ese ano, que sería superávit, incorporaríase o ano seguinte para o 24. Venga. Penso que é unha responsabilidade, díxenmolo cando se fixo a incorporación do remanente, repítovolo agora. Ben, en canto ás alegacións, en concreto, nos vámonos a ter, porque xa digo, entendo que non cambia nada a aprobación destas alegacións, ou a estimación ou a desestimación. Non deixan de ser meros detalles que non ocultan a política que está seguindo este grupo municipal. Nada máis. Gracias, Ricardo. Bueno, en primeiro lugar, o que xa falamos no pleno, son uns orzamentos posibilistas, básicamente, e en canto ás alegacións, de onde propongo BNG quitar de estudios e traballos técnicos, é unha partida de 20.000 que propón deixala en 10, unha de 4 que propón deixala en 2, unha de 3 que propón deixala en 1.500. Eso non chega para mitad dos estudios que se encargan. O estudio da Nacional 541 ten un coste, o estudio de mil proxetos, que quero dicir, con 26.000 euros xa vedes para proxetos. Eu, sinceramente, creo, e aparte das alegacións técnicas de Luís, de que se os concelleiros poden presentar ou non, di claramente que é unha partida insuficiente, que sempre nos quedamos cortos, porque sempre hai moitos máis proxetos que hai que facer. Calquer proxecto de obra onde haxa tema eléctrico, hai que facer proxecto de ingeniero, etc. Entón, bueno, eu creo que non ten... En canto a festas, bueno, pois podo vos dicir que a festa do Cocido de Lalín ten bastante máis, solo esa, que todo o presupuesto de festas do Concello do Carballiño. Ten 400.000 euros e nós temos 100.000 euros po pulpo, po carnaval de Verao e pa todo, basicamente. Entón, tampouco hai moito que salientar.
En outra das partidas que propón reducir é a de protocolo, que ten 10.000 euros e propón baixar a 5.000. En protocolo, pois metemos calquer cousa, e dicir, eu as comidas, pode mirar as que se lle meten ao concello, prácticamente pago todas do meu bolsillo. Non hai, pode mirar en que se gasto de protocolo e vai ver que é en cuestións pois que ven alguén ou que tal ou que ven un grupo e atendelo, basicamente, e iso é esa partida. Entonces, bueno, eu creo que realmente pois é, non hai de onde quitar. Son os presupostos que van moi axustados á realidade. É verdade que o tema equipos para procesos de información 80.000, baixarlle 20.000 é prácticamente imposible. Aí está o gestiona, aí está a compra de aparatos, aí está a compra de insumos que consumen as fotocopiadoras, que consume todo. Quero dicir, é unha partida na que sempre lle hai que poñer, sempre lle hai que poñer. A subvención de Cáritas, baixala 10.000 euros de 16 a 6, bueno, pois a verdad que nos está cubrindo moita demandas do Concello, con informes dos servicios sociais, solicitudes que se lle fan, non é que se inventen. En canto a cuestións que plantexades, o vehículo do punto limpo móvil, Adolfo, é unha subvención que sabes que hai que poñer a parte que nos toca no caso de que non la den, que non é nin seguro que non la vayan dar. É un camión, que é un camión con grúa, que ten interés para o concello, independientemente de que leve o que son os contenedores. É un pouco como que ten máis idea, como que pediu Boborás. Entonces, bueno, se non poñemos eso, evidentemente, pois non podemos solicitar a subvención. Festas, un pouco o que lle dixen a Sofía. Non é unha partida, leva sin subir bastantes anos, pero bastantes. Penso que desde que chegamos nós non subiu nunca, o que é subir. Non... O centro de saúde, os 400.000, bueno, era para ver se había que pedir un crédito. Evidentemente, se vai na estación de autobuses, pois é un diñeiro que vai a forrar o concello. O plan de recuperación no rural, bueno, eu creo que os 64.000 euros que se piden, pois vai bastante máis diñeiro metido no que é o rural. En orzamento xa van 160.000 euros, e vai incrementase o que é os 48.000 da Diputación, dos plans provinciais, cunha partida importante de 80.000 municipal para todo o que é a parroquia de Longoseiro, e tamén vai o que é a estrada da granxa Asá, e basicamente pois é o que vos podo dicir, é dicir, non sei, evidentemente son os nosos orzamentos e os vamos a defender e a votar a favor. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, bueno, as partidas que propoñemos para a diminución, obviamente, a ver, os orzamentos son fabas contadas, é dicir, non hai moito de onde tirar. O que nos parece é que pois poden ser uns orzamentos moito máis sociais ou uns orzamentos máis festeiros ou uns orzamentos X. Di vostede que fan falta pois as partidas de estudos e traballos técnicos. Eu non o dubido que fagan falta e que se fagan moitos estudos e moitos traballos técnicos. Nos o que vemos é que poderanse facer moitos estudos, pero que non se materializan. Entón, claro, vamos a ver, falaba vostede, falaremos despois no punto seguinte do estudo da Nacional 541. A min gustaríame coñecelo porque non o teño, non o vin. Pero claro, levamos 7 anos, entón estas partidas son orzamento tras orzamento, ano tras ano. Entón, vamos a ver, bueno, compara vostede as festas do noso concello con outro concello, pois ao mellor outro concello pódese permitir gastar 3 millóns de euros en festas, pero ao mellor a situación do noso concello pois ten que gastar máis en servizos sociais. Terémonos que centrar nas necesidades do Carballiño, non? Con respecto ao tema de equipos e programas técnicos e demais,
¿Por qué pedimos que se diminúa? Porque, vamos a ver, empezamos o pleno falando que non temos un sistema, bueno, actual, moderno e que nos permita traballar de forma áxil e práctica, sobre todo a oposición e, bueno, e a veciñanza do Carballiño tamén, porque, bueno, vemos a páxina que temos, ustedes anunciaron que van a inaugurar unha nova, agardo que canto antes. Entón, bueno, como decía, si son favas contadas, moito non podemos estirar. Con respecto a Cáritas, nos agradecemos moito o traballo que fai Cáritas, por suposto, pero como volvo e repito que son favas contadas, penso que as partidas máis importantes teñen que ser as de servizos sociais, porque apostamos pois por ese estado de benestar e non pola beneficencia. Entón, eu xa digo, agradezco moito o traballo de todas as ONGs, pero penso que debemos traballar moito dentro dos servizos sociais para servir de apoio e respaldo a todas aquelas familias que o necesiten. Ben, prácticamente vamos a repetir os mesmos argumentos que utilizamos no pleno, que utilicei no primeiro turno e que comentaron os meus compañeiros. Quero decir, aquí non se reflexan os proxectos que precisa a Vila do Carballiño para medrar e para desenvolverse. Xa o vimos na proposta de inversións, que era escasa, pero cando nos presentaron a modificación para o remanente, pois vimos como inversións non había. Que poidan, eso, situar o Carballiño no mapa, porque claro, reposición e limpeza viaria, penso que é unha necesidade básica, é un servicio que ten que prestar o concello, pero sin utilizar os cartos dos aforros, porque claro, mal vamos si para ter limpo o Carballiño temos que tirar de aforros. Entón, a que conclusión chegamos? Chegamos á conclusión de que a modificación era electoralista e así o recoñeceu e así o reconheceu vostede. É suevo para o Carballiño? Pois, dende o BNG pensamos que non, pensamos que precisamos, e máis nun momento como no que estamos, outros proxectos e outras políticas que pois cubran e respondan á realidade do Carballiño. Cos aforros e ca política que vostedes deberían desenvolver desde o noso punto de vista, pois podo repetir o relatorio que repetiron xa, o parque etnográfico, a Casa da Xuventude, Pena Cobertoira, as instalacións deportivas, o balneario e o termalismo, o centro de saúde, a rede municipal de museos, a fábrica do papel segue pechada. E estes días lía unha noticia e realmente son noticias que te entristecen como veciña e como concelleira, porque eu escoitei no a vostede que falaba que tiña un proxecto, debe ser dentro desos estudos e traballos técnicos, ou mellor sí que pagou ese proxecto dun parque lúdico termal para o Carballiño. Eu escoitei no, e parecíame unha proposta interesante, porque nos temos pois unha ubicación estratégica, temos un parque espectacular, pero claro, sabe quen inaugurou o parque? Salvaterra. Entón, é o primeiro parque de Galiza, un parque lúdico termal con as instalacións espectaculares, pero que non foi o Carballiño. Entón, claro, si vostede nos di que esas partidas de estudos e traballos técnicos logo se materializan, pois están ben gastados os cartos. Si quedan ali nun caixón, pois penso que non é o mellor para a economía do Carballiño. Entón, bueno, a conclusión, a mesma que chegamos no pleno dos orzamentos, que non responden á realidade do Carballiño, que non responden ás necesidades da nosa veciñanza e que non temos o proxecto de vila que deberíamos ter, bueno, pois para medrar e situar o Carballiño no mapa. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sofía. Adolfo. Gracias, alcalde. Bueno, comecemos por precisar. Di vostede que o orzamento de festas é dunhos 100.000 euros. Pois mire, sonlle 223.603,11, sumados por este emenda lerenda, e claramente é bastante máis do dobre do que vostede di. Máis de 100.000 xa só é unha partida.
hai que sumar as festas patronais, hai que sumar as outras partidas todas vinculadas a festeixos, espectáculos e demais. Entón, 223.603,11, non está nada mal, eh? sí que subiu desde que vostede alcalde, bastante. Decía, bueno, os orzamentos deberían ser un exercicio de responsabilidade. Xa non vou falar outra vez de como decía vostede, cal era a expresión, que vostede era un home de consenso. Vostede é un home de consenso con vostede mesmo, hoxe por hoxe. Consensúa con vostede e, ao mellor, con sorte, con algún dos seus concelleiros. E traen os orzamentos que lle parece e poden o facer, teñen maioría absoluta. Eso non quere decir que sexan os orzamentos que necesita o Carballiño. Vostedes poden ter unha visión do Carballiño e, lóxicamente, nós temos outra. Podía ser que nos sentáramos e que tentáramos chegar a puntos de encontro, pero non lles deu a gana, porque como teñen 9 persoas que levantan a man e sacan esto adiante, para que van a escoitar a ninguén e para que van a valorar outros puntos de vista. Como digo, debería ser un exercicio de responsabilidade. Di o voceiro do PP que agardemos que non haxa outra pandemia, porque o remanente a la vai. E que este concello xa pode ter unha sorte de pandemia en forma de sentencias judiciais por cuestións urbanísticas que vostede coñece ben. En algún momento vostede mesmo dixo aquí que era mellor guardar unha serie de cartos por se acaso había que pagar o día de mañá indemnizacións millonarias. Pero vostedes ahora dá igual, vostede o que lle interesa é asfaltar moitas rúas porque veñen as eleccións. E despois xa veremos como quede o concello. Se está vostede, xa mirará como arranxa, se está outro, que sexa problema del. Miren, os orzamentos hai moitas maneiras de enfocarlos. Volvendo ás festas, di vostede, claro, Lalín ten unha festa do cocido, 400.000 euros, xa, pero é que o orzamento do Concello de Lalín é de 30 millóns de euros. De 30 millóns de euros, claro, creo que non son cousas comparables. Proporcionalmente, gastamos máis aquí en festas logo que Lalín, polos números que dá vostede, proporcionalmente. Despois hai as formas de xestionar os recursos públicos, non? Dinos vostede, non, é que son favas contadas, é que isto dá para o que dá, claro. Pero é que, alcalde, se contratan a unha empresa para a limpeza viaria e lle pagan 16.000 euros por un mes por contratar a 4 barredores, sale o barredor a 4.000 euros. Se iso é unha boa xestión económica, unha boa xestión dos recursos públicos, que alguén mo explique. Porque xa non compramos moito eso de que hai que privatizar pola nova lei, xa comentaremos con tempo. O partido no goberno, que creo que vostede sabe ben calé, e eu tamén, fixo unha nova lei para acabar ca temporalidade, para que se contraten traballadores indefinidos. O Concello do Carballiño, por sorte, ten unha RPT bastante vixente e ten moitas vacantes que se podrían sacar. Esas traballadores podrían estar ocupando esas vacantes e traballar como empregados públicos. E vostede, porque, cuidado, costando uns 1.600, 1.700 euros ao mes, como moito, cada traballador, cada barredor. Vostede optou por contratar unha empresa e que cada barredor custe 4.000, para ter o pobo mal, porque con 4 barredores é imposible fazer o pobo. Eso é xestión, eso é do que estamos falando, de exprimir os recursos. Estamos falando de que o que hai que buscar é como sacarlle partido eses recursos. Se se pagan 16.000 euros por 4 traballadores, pois algo falla. Podemos falar do aluguer dos vehículos da policía local. Pois, podemos estar máis de acordo ou menos de acordo en que se hai que pagar 10.000 euros ao ano por un vehículo de segunda ou terceira man que xa ven trallado a outro sitio. Pero hai unhas subvencións da Xunta de Galicia porque non se piden. Salen todos os anos. O ano pasado saliu o 23 de xullo. É moi probable que este ano volte a salir agora. Especificamente para vehículos da policía local. E a Xunta de Galicia financia o 75%. Nos aquí estamos pagando durante 2 anos, 40.000 euros para ter 2 vehículos que dentro de 2 anos xa non son nosos, encima non están en boas condicións. Eso é unha boa xestión? Bueno, pois se a vostedes lles parece que é unha boa xestión, pois que quere que lle diga? Gastar 4.250.000 euros como vai quedar nestes orzamentos que hoxe van a aprobar en persoal e despois decirnos a todas horas que non se dan feito as cousas por falla de persoal é boa xestión? Pois non lo parece. 4.250.000 euros en persoal. E despois aquí todos os plenos temos que escoitar, non demos feito, non, que non hai xente, non, que eso non hai que non faga. Pois algo está mal, algo falla. Bueno, non vou opinar das subvencións directas, porque nas subvencións directas estamos totalmente de acordo. Só que estamos de acordo que vostedes din en Ourense, non co que din aquí. Estamos de acordo co que opinan na Deputación. Insisto, que non se fale nada dun plan de conciliación cando o toque a alarma que acaba de saltar no Carballiño co posible peche dun aula, e menos mal que hubo unha resposta pronta da cidadanía e se parou, senón xa estaba máis que consumado, debería poñernos a todos en alerta. Debería poñernos a todos en alerta. A conciliación é un factor fundamental. No Carballiño a poboación envellece, no Carballiño a poboación redúcese. Por que? Por que a xente se vai aos colexios de Boborás? Non, por que se vai aos colexios de Irixo? Por que a xente prefire levar aos seus nenos a 10 ou 12 kilómetros? Pois porque eses concellos ofrecen unha serie de cousas que a día de hoxe o Concello do Carballiño
Mariño non está ofrecendo. Podemos permitirnos ese luxo? Non o sei, probablemente non, pero bueno, o tempo irá dicindo. De momento xa nos vai dando pistas. Ese arremato, lembrando o exemplo de Aquilino Sánchez, non pode ser que esa rúa siga fundindo. É un exemplo, é o paradigma, é unha metáfora perfecta do que está pasando. Asfalto, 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 e o problema vaise tapando, pero cada pouco volta a sair. Eso é unha metáfora perfecta do que está pasando co seu tipo de goberno e ca súa xestión dos recursos municipais. Insisto que a nosa opinión, evidentemente, é moi respetable que vostedes teñan outra e que voten o contrario do que nos opinamos. Nada máis, moitas gracias. Sí, moi, moi brevemente. O ano pasado, señor alcalde, vostede e máis eu chegamos a un acordo para incorporar determinadas partidas ao presupuesto, ao orzamento. Bueno. Acordo que vostede non cumpliu, que eso é un dos elementos que estaba falando o portavoz de Espacio Común, de que presentan vostedes solos, é que teño que presentar vostedes solos, porque non cumplen tampouco os acordos aos que chegaron con os outros grupos políticos. E digo yo, especialmente por un tema que me parece fundamental para o futuro do Carballiño, que é o desenrolo das áreas de reparto. Vostede e eu chegamos a un acordo para desenrolar unha área de reparto. Ben, e usted non desenrolou a área de reparto, fixo a ocupación directa da calle e tira para diante. Eso é precisamente o contrario do que pactamos. O contrario do que pactamos. O desenrolo dun área de reparto é que o Concello, o que habíamos pactado era que o Concello asumía todo o custe, facía o planeamento desa zona, facía a compensación entre os distintos propietarios, executaba, cobraba, ou ben, por parte dos propietarios os custes correspondentes, ou ben en diñeiro, ou ben en suelo. Eso é o que pactamos vostede e eu, e tuvemos unha conversación en Ourense con determinado arquitecto para que lle explicou que se podía facer, etc., etc. Vostede optou polo fácil, ocupación directa da calle, facemos a calle que se mate. É así. E iso é precisamente todo o contrario do que necesita o Carballiño, que é o que levamos falando moitas veces. Chega o momento de facer un centro de saúde, non hai suelo. Por que? Porque non se desenrolou un solo área de reparto en 24 anos, non? Que levamos co plan, 23, 24 anos. Ben, non queren facelo, porque vostedes non pensan no futuro do Carballiño, solamente pensan en cubrir as necesidades máis perentorias a do día a día e non pensan máis alá. E iso, á larga, é prejudicial para o Carballiño. Se non se desenrola proxectos que cambien de alguna maneira a vida da xente, non vamos ir a ningún lado. Por iso xa lle digo, non pode chegar a acordos con nós en tema de orzamentos porque non nos fiamos xa. E recordo con pena, porque ao principio disto falaban os portavoces dos outros grupos que con vostedes non se podía chegar a un acordo. Pois mire, pois tiñan razón. É triste, pero porque sí que podíamos haber feito cousas interesantes para este povo, pero coa actitude súa, pois é imposible leválo a cabo, non? Ben, simplemente un tema sobre a subvención sobre a Policía Local. Farteme de preguntar aquí se había solicitado a subvención para a adquisición dun vehículo para a Policía Local a Xunta de Galicia. Contestouseme que sí, e non era certo. E non era certo, non se chegou a solicitar nunca esa subvención. Se nos pode dar explicación agora de por que se dixo unha cousa que non era, pois tamén me gustaría saber, nada máis. Vale, bueno, o tema é que a calle de que falamos, que é a de Correos, vai quedar aberta e iso é o que queren os veciños do Carballiño. Iso é unha mellora para o Carballiño, evidentemente. Falando cos propietarios, olles, pois, se acordaron en ceder para abrir a calle, e o importante é que esa rúa vai quedar aberta e vai a descongestionar o centro do Carballiño. Básicamente, queda feito a distribución do suelo nos grandes bloques e base. Si se poñen de acordo entre eles, sí. Si se poñen de acordo entre eles, sí. Non, si se poñen de acordo entre eles. Si se poñen de acordo entre eles, eles son os que teñen que desarrollar a urbanización. Están feitas as cesións de suelo dotacional para o Concello do Carballiño, sí. Non. Vale, bueno. Resumindo, a calle vai quedar aberta. Que que queremos ver. E a área sin desenrolar. Bien. Vale, eso respecto a ese tema. Bien, Sofía, xa digo, non creo que son os orzamentos excesivamente nin festeiros, nin de estudios que preguntábame polo tema do Parque Lúdico Termal. O Parque Lúdico Termal é un parque que vai pagar a Diputación, non a Diputación, vai no pagar Europa.
Como ben sabe, os fondos estes que se aprobaron, o primeiro paquete tiña tres variantes. A primeira era as rías, que foron todos prácticamente para a Ría da Arousa, bueno, o segundo era gasto, bueno, viño e gastronomía, etnogastronomía, que foron, bueno, aquí colleuse algo, e o terceiro, pois, a terceira linea é o termal, que aí é un plan que pedimos en conxunto todos os concellos da provincia que temos termalismo ca diputación, que lle foi concedida e que se vai desenvolver vía subvención da diputación. Nós temos que facer o proxecto e eles xa executan. Decía un pouco polo que moi o de Cáritas non é caridad, digo, non, en que sentido? A partida nosa está usada e servizos sociais marca calquera necesidade que teñamos, xa o teño dito, é un tema de axilidade. Moitas veces que a burocracia do propio concello non se dá chegado, cando chegas, pois a persona xa non lle arreglas o problema. Básicamente, quer dizer, pero con un control e unha solicitude por parte de informes de servizos sociais. Oye, pois, se morre alguén que non hai como enterrarlo, pois, axilízase. Se alguén non teñen o que botar do piso por impago, por lo que sea, axilízase. É dicir, básicamente, pero sempre con informe, non é un tema que diga Cáritas este ou este, de acordo? Un pouco por aclarar ese tema. En canto ao consenso, Adolfo, bueno, oye, nos evidentemente temos un consenso cos veciños. Nos estamos ao longo de todo o ano reunindonos con eles e eles fan unhas peticións que nos trasladamos ao que é o orzamento. Entón, si hai un consenso cos veciños, e temos un consenso cos veciños porque eles foron os que nos puxaron aquí cunha maioría absoluta. Non digo que non haxa que escoitar propostas da oposición, que benvidas sean, e eu creo que, por exemplo, no tema, bueno, algunhas incorporáronse, outra non, no tema do empadronamento tenemos unha reunión pois para semana, facendo a coincidir coa xunta de portavoces, a ver se entre todos conseguimos, bueno, por un lado, limar a legalidade que nos van a impoñer, de que non se pode forzar o empadronamento, pero eu creo que é un tema interesante e o que temos que chegar a un acordo, porque en canto a conciliación, bueno, puxemos en marcha xa, o vamos a poñer o que é mañá e tarde, non? Eu creo que é un avance importante, que se pode millorar. Sí, que pois eu entre esta semana e a que ven terei unha reunión cos colexios que me solicitaron para ver como se pode millorar todo eso. Sí, evidentemente, eu creo que sí, estou de acordo con vos, que é un tema que hai que potenciar e mellorar. Ora, hai un problema enorme de natalidade, están pechando aulas en Vigo, capital, quero dicir, saliu na prensa outro día ou en Coruña, temos un problema moi serio de natalidade que a xente pois, non ten fillos, non quere ter fillos, e iso non é fácil de resolver, quero dicir. Non é fácil de resolver, nin a nivel local, nin a nivel provincial, nin a nivel autonómico. Ora, hai que poñer todas as medidas para tratar de solventalo. O que dixen os orzamentos? Pagamos 3,5 millóns de débeda, o concello hoxe está totalmente saneado, iso é un logro e é unha realidade, deuda cero, podemos invertir, invertimos na solicitude e no que nos demanda a cidadanía. A cidadanía demandanos a de Bagarelas, demandanos a subida a Madanela, demandanos mil obras, demandanos o Freixo, demandanos o Refoxo, e todas esas obras van contempladas, evidentemente, é o que nos demanda a cidadanía. Entón, si está consensuada, que pois eu aquí recibo todos os días a 10, 15 persoas que veñen aquí ao meu despacho e veñen con peticións e solicitudes, os concelleiros igual. Entón, bueno, quero dicir que tampouco é unha cousa que nos inventemos nos esas necesidades e o que recolle o orzamento. Entón, bueno, nos apoiaremoslo e evidentemente entendemos todos as propostas. Entón, bueno, votos en contra, non? En contra da proposta... Non, votamos unhas alegacións, al cabo de tantos anos, a ver, imos votar as alegacións. Bueno. Hai a proposta, vale, pero hai que votar... A proposta é... Sí, pero a proposta é absoluta.
Claro, non sei, que queredes, vamos unha por unha. Home, unha por unha. Bueno, porque a proposta claro. É desestimalas todas, claro, non hai en base. En contra da desestimación, sí, obvio, claro, que a contra, proposta. Exactamente, en contra, listo, da, listo. A favor en contra da desestimación. A favor das nosas alegacións. É igual, porque total... Esa é a proposta, é pero a mellor podía votar a favor de algunha do bloque, por eso normalmente, e era unha petición de asumir sí, unha día e tal, sí. Votalas por separado, porque podía estar de acordo con unhas en contra de outras, pero mira, total, ide votar vos, para desestimalas todas, para sí. Que vos perder o tempo no, aquí. Pues... Me vou votar 60 e pico nosas e non sei cantar vosas. En contra da proposta de desestimación. Claro. Sí. Claro. No, digo... Por... Yes.